Novo aviso de Donald Trump. Os Estados Unidos tomarán de inmediato o control do Estreito de Hormuz. Anuncia tamén que a Armada norteamericana vai destruir as minas que os iranís colocaron no estreito. A máis, o presidente amósase convencido de que Irán regresará en breve á mesa de negociacións. Investigan a morte dunha muller en Pamplona como posible caso de violencia de xénero. Precipitouse dun terceiro andar tras intentar fuxir. O home que avisou a policía está detido por quebrantar a orde de afastamento. Se confirma, como a un asesinato machista, sería a vítima número 16 no que levamos de ano. Increíble, pero certo. Fíxense neste paso de peóns. Está nun barrio de Vigo. O cruzalo topámonos cunha parede. Os veciños exixen solucións porque os coches aparcan, non hai beirarrúas e non se pode transitar. É unha aberración gigante. Ponen un paso de peatones de cebra, se é de cebra ou non, se aquí non pasa nadie a pie. Aquí viene a aparcar la gente ahora tal como está isto. Xo escoitan eso unha parte do talento das 3.000 voces que pasaron polo Ourecanto. Despois de 8 edicións, esta cita é moito máis que só un referente musical. Vémolo nuns minutos. Que tal? Boas noites. Xa pecharon os colexios electorais en Hungría nunha xornada electoral crucial para o país que podería pechar hoxe 16 anos de goberno de Orbán. Unha posibilidade que mobilizou o electorado como nunca, cunha participación histórica de case o 78%. Hungría vive hoxe as eleccións máis decisivas das últimas décadas. Poderían porlle fin a 16 anos de goberno do ultraconservador Viktor Orbán, próximo a Putin e a Donald Trump. Por cas sondaxes danlle a victoria o líder opositor Peter Magyar. Hoxe temos que escoller entre Oriente e Occidente, entre a propaganda e un discurso público honesto, entre a corrupción ou unha vida pública transparente, entre un maior declive e o colapso total dos servizos públicos estatais ou recuperar os fondos europeos e impulsar a economía húngara. Temos que escoller entre unha crise de subsistencia ou unha vida digna. Mentres, o ata de agora primeiro ministro defendeu o seu goberno para un país forte no contexto actual de crise. En Europa imos a afrontar varias crises graves. Non é unha só, senón varias que conflúen. Non será doado para ningunha nación atopar as solucións axeitadas a estes desafíos. Por iso, creo que precisamos unha forte unidade nacional para ser fortes abondo para resistir a crise enerxética, a crise financeira e a crise económica que se aveciñan. O resultado podería redefinir non só o rumbo político de Hungría, senón tamén o equilibrio de forzas dentro da Unión Europea. Orbán mantén o pulso contra a Unión bloqueando a axuda a Ucraína, mentres que o perfil de Magyar é máis moderado e de tendencia europeísta. E Perú continúa a votar nunhas eleccións xerais que contan cunhas 35 candidaturas. Algo máis de 27 millóns de peruanos están chamados ás urnas para elixir as autoridades nacionais tras 10 anos de crises políticas con 8 presidentes distintos. Segundo as últimas sondaxes, os candidatos con máis opcións son o populista Ricardo Belmont e a dereitista Keiko Fujimori, filla do expresidente Alberto Fujimori. Despois destas eleccións, Perú volverá a ter, tras máis de 30 anos, un parlamento bicameral con 60 senadores e 130 deputados. O escrutinio prevese que será lento e que se pode demorar varios días ata ter resultados concluíntes. Os Estados Unidos e Irán fracasaron en Islamabad nas conversas de paz e isto xa está a ter consecuencias. Horas despois de que se interromperan as negociacións, o presidente Trump advertiu que as forzas estadounidenses iniciarán de inmediato o proceso de bloqueo de calquera buque que intente entrar ou sair do Estreito de Hormuz e dispararán contra os barcos iranianos que ataquen embarcacións pacíficas. Pouco despois, a Garda Revolucionaria de Irán asegurou que considerará unha violación do alto o fogo que haxa buques militares que se acheguen a Hormuz. Asegura que responderá con contundencia. Donald Trump ameazou a China con arancéis do 50% se proporciona armas a Irán. Esta guerra ten moitas consecuencias. Unha delas é o prezo dos combustibles. Mentres a gasolina se abarata lixeiramente, o gasóleo segue a súa escalada e volve a encarecerse malia as medidas.
Os prezos do combustible seguen sen dar descanso aos petos dos condutores e o prezo medio sigue alto con respecto aos custos de antes de que comezara o conflito en Oriente Medio. Segundo datos do Ministerio para a Transición Ecolóxica, en Galicia o prezo medio da gasolina é de 1,54 euros o litro, bastante máis pro diésel, que está a 1,88 euros o litro, cas axudas do goberno incluídas. Nesta última semana a gasolina abaratouse 2 céntimos, pero o gasóleo encareceuse 5. Estudiado, cada vez suben máis. O gasoil subiu, baixa lá, pero aquí sube. É unha cosa que non se entende. No meu caso, teño algúns camións, teño maquinaria, e a verdade é que supón un incremento a final de mes, pois non sei ahora mesmo o porcentaje, pero se viña gastando sobre 6.000 euros, por exemplo, en camións de combustible, este mes se me viñeron casi 9.000. Os prezos recollidos dependen da estación de servizo e da súa ubicación, xa que hai variacións significativas. As estacións de servizo que a gasolina máis barata aparecen na cidade da Coruña, mentres que o diésel a menos prezo aparece nunha gasolineira de Vilagarcía de Arousa. Con todos os usuarios empregan todos os descontos a súa disposición para tentar aforrar a factura. Generalmente el fin de semana o así, algunas gasolineras dan, no sé, llenando el depósito, un descuento para el próximo repostaje. A veces, pois, mírase de ir aos sitios de facer mellor a ruta para aproveitar un pouco. Antes ao mellor, pois vou aquí, vou ali, pero gestiones un pouco máis a hora de moverse, eso sí. Os usuarios temen que os prezos sigan a subirse e o conflito en Oriente continúa. E precisamente estes prezos dispararon o uso do autobús en Galicia. O número de viaxeiros duplicouse nos últimos anos grazas ao aforro que supón pro peto e as bonificacións de Demetrio Morenza. Sí, é un feito que se pode comprobar nas estacións de trens de calquer cidade. Cada vez son máis as persoas que optan polo transporte público para os seus desplazamentos, algo que se ven comprobando nestes últimos anos. Esas bonificacións das diferentes administracións, e que, como ben apuntabas agora, tamén os prezos dos combustibles, un salto importante dábase cando a invasión de Ucraína por parte de Rusia, eses precios disparados dos combustibles fixo que moitas persoas optaron xa nese instante polo transporte público. Unha situación que se volve repetir agora cando se volven ver eses prezos elevados dos combustibles. Eu penso que sí, porque non é viable utilizar sempre o coche para subir ata Santiago, por exemplo, se eres estudiante sobre todo, porque é moi caro o precio das gasolina hoxe en día e todavía sigue subindo. Sáleche moito máis barato coller un autobús, sobre todo ca tarjeta que che fan os descuentos, e aforras uns cartiños que sempre veñen ben. Sí, porque con las subidas, la guerra y tal, yo creo que ahora las opciones se cierran un poco más para el consumidor. E atendan a este dato. A DXT pon unha multa cada 5,2 segundos. De feito, nun só minuto, mentre lles estamos contando isto, Tráfico está poñendo unhas 12 sancións. O ano pasado, ademais, foi de récord. Superouse por primeira vez a barreira dos 6 millóns de multas. E con máis de 34 millóns de vehículos nas estradas, a vixilancia é moi importante. Por iso, dende mañá e ata o vindeiro domingo, a DXT activa unha campaña especial para controlar a velocidade e tamén para salvar vidas, por suposto. Andrea Otero. Sí, efectivamente, a partir de mañá a DXT vai reforzar ese control da velocidade dos vehículos con radares fixos, móviles e tamén con control aéreo das estradas. Esta campaña especial vai afectar sobre todo a estradas secundarias e tamén a vías urbanas, xa que son nas que máis importancia ten a velocidade nos accidentes de tráfico. Polo tanto, a partir de mañá e ata o vindeiro domingo 19 de abril, a DXT intensifica o control a vixilancia na velocidade dos vehículos para garantir a seguridade nos condutores. E agora imos con outros asuntos, porque a policía investiga como posible caso de violencia machista a morte dunha muller de 37 anos en Pamplona. Parece que se precipitou dende unha fiestra dun terceiro piso. As forzas de seguridade detiveron por quebrantamento de condena un home de 34 anos que tiña en vigor unha orde de afastamento sobre ela. Mantiveran unha relación sentimental. Segundo varios veciños, de madrugada escoitaron berros no domicilio. Por causas que aínda se investigan, a falecida intentou descolgarse pola ventá da cociña cunhas prendas de roupa anudadas ata o segundo piso, caendo finalmente á rúa. A policía investiga as circunstancias nas que se produciu o falecemento da vítima e se o arrestado tivo algo que ver nos feitos.
E a Garda Civil detivo na Rioxa un home de 67 anos que fuxira da Alemanha tras ser acusado de 6 delitos de agresión sexual e lesións á neta da súa parella, unha menor de 10 anos. O sospeitoso ocultábase nunha casa de campo no rural onde foi localizado grazas ao uso de drons. Durante o arresto, os axentes incautaron 2 móviles e 33 DVDs con posible material pedófilo. O detido xa pasou a disposición da Audiencia Nacional para ser entregado á xustiza alemá. O xuíz decretou o ingreso en prisión do home acusado de matar un neno de 11 anos en Villanueva de la Cañada, en Madrid. Os feitos producíanse o xoves á tarde nos baños dun centro cultural. O presunto agresor fuxiu despois de propinarlle ao menor varias coiteladas que lle provocaron unha parada cardiorrespiratoria. Malia que os sanitarios conseguiron revertila, o neno faleceu horas despois no hospital. O acusado pasou hoxe a disposición xudicial e decretouse o seu ingreso en prisión provisional. E traxedia na estrada en San Cibrao das Viñas, en Ourense. Un home de 62 anos faleceu hoxe tras sufrir unha saída de vía co seu coche na Nacional 525, á altura de Noalla. O turismo impactou contra unha rotonda e acabou emborcado. Un aviso automático do sistema de emerxencias dun teléfono intelixente permitiu a rápida mobilización dos equipos de rescate, pero non puideron facer nada xa pola vida da vítima que viaxaba só no vehículo. A igrexa románica de Santa María de Carboeiro, en Silleda, sufriu estragos tras derrubarse parte do seu tellado. A caída do teito produciuse na mañá do sábado cando cedeu unha viga do cumial sobre a zona de culto. A igrexa estaba baleira nese momento, malia a caída de cascotes, o altar, o presbiterio e o coro non resultaron afectados. O Concello prevé retirar os restos inestables e cubrir provisionalmente a zona á espera dun proxecto de reparación e financiamento por parte do Bispado. E a Audiencia Provincial da Coruña conclúe que o CEIP Fogar de Carballo non ten responsabilidade penal pola morte dun alumno de 14 anos no 2021, no encoro de Fervenza, en Mazaricos. Sucedeu durante unhas actividades extraescolares de fin de curso. Os xuíces tamén descartan investigar o director do centro e os profesores da excursión. Avalan así a tese da Fiscalía que di que existen indicios de responsabilidade da empresa que coordinaba as actividades. Tamén a Audiencia Provincial da Coruña acollerá 14 anos despois, a partir de mañá, o xuízo contra Manuel Reija, o loteiro acusado de quedar cun boleto da Primitiva premiado con 4,7 millóns de euros. Xunto a él sentará no banco o seu irmán, que era o delegado provincial de loterías en 2012. A Fiscalía solicita para ambos 6 anos de prisión por argallar un plan para cobrar un premio que hoxe con intereses acumulados rozaría os 7 millóns de euros. Durante todos estes anos, Manuel Reija mantivo que atopou o billete premiado extraviado na súa administración e que actuou conforme á lei. O día seguinte entregoullo ao seu irmán, daquela delegado provincial de loterías. Yo devolví el boleto en su momento, me siento muy orgulloso de lo que he hecho y que me parece todo esto surrealista. Pero o relato que construíron os investigadores está moi afastado da súa versión. Sostén que o 2 de xullo de 2012 o apostante xa falecido acudiu ao despacho de Reija para comprobar os boletos que selara días antes noutra administración e que o loteiro lle ocultou o premio millonario para intentar quedar con él. Inocencia total y absoluta. Lo que pasa es que el daño ya está hecho. Sea como sea el resultado que sea en el juicio, el daño a mí, a mi hermano, a mi familia en general, el daño tan grande, eso es irreparable totalmente. A Fiscalía cita ata 5 peticións de Reija para cobrar os 4.700.000 euros da Primitiva. O loteiro enfróntase a 6 anos de prisión por un delito de estafa, a mesma pena que o Ministerio Público solicita para o seu irmán Miguel, acusado de branqueo de capitais. Pide ademais que se lles entregue o billete aos herdeiros do lexítimo gañador, que a policía conseguiu identificar despois dunha complexa investigación e de descartar preto de 300 persoas que aseguraban ser as lexítimas propietarias do boleto. Ojalá fuera mañana. Ojalá fuera mañana. Ojalá no se celebrara, sinceramente, eso es lo primero. O xuízo celebrarase durante toda a semana e concluirá o 20 de abril, día no que está prevista a declaración dos irmáns Reija. É unha aberración gigante. Ponen un paso de peatones de cebra, se é de cebra ou non, se aquí non pasa nadie a pie. Aquí viene a aparcar la gente ahora, tal como está isto.
Un paso de peóns e unha beirarrúa que non levan a ningures están provocando a protesta dun grupo de veciños dunha rúa do centro de Vigo. Apelan ao Concello a que reforme unha obra que el mesmo acometeu por considerar que reduciu as prazas de aparcamento e que resulta confusa para os peóns e vehículos. Os veciños da travesía das escolas públicas, unha pequena rúa que sae da gran avenida García Barbón, cualifican de estrambótica a obra municipal que reformou o que antes era un monte pechado por dous muros. Fora da Cámara, moitos residentes apoian a Xosé Domínguez Cholo, o xubilado que está tutelando a protesta contra o Concello de Vigo. Pois entregué un escrito en el ayuntamiento, un por registro, pues para que vengan a comprobar la realidad de los hechos y nos digan a los vecinos si esto es legal, no es legal, lo van a cambiar, no lo van a cambiar o qué. Hay que tomar cartas en el asunto para dar una solución a esto. Este patio no puede estar así. Protestan porque a obra, sempre segundo a versión destos veciños, reduciu as prazas de aparcamento para engadir unha beirarrúa e un paso de peóns que non levan a ningures. No, el paso de peatón no nos da a ningún sitio. Esto es que además es imposible. ¿Cómo van a tirar todo este muro? Ponen un paso de peatones de cebra, sea de cebra o no. Si aquí no pasa nadie a pie, é unha aberración gigante. Porque si sacan las aceras de travesía a escuelas públicas para hacerla más llevadera, para que la gente tenga menos problemas al andar, para la gente mayor, que aquí hay muchísima gente mayor, incluido yo, pues resulta que ponen unha acera en un patio. Non tiene sentido. Algúns veciños estudan emprender accións legais no caso de non obter resposta municipal. E unha das preocupacións máis compartidas pola maioría das familias é como xestionar o móvil na casa. Límites, supervisión e acompañamento son as claves para brindar o benestar dos menores fronte ás pantallas. Coñecemos a regra de ouro para minimizar os riscos asociados ao uso das pantallas na infancia e na adolescencia. Canto máis tarde e menos, mellor. Cuanto más consigamos retrasar y cuanto menos uso hagamos de ciertas herramientas, mucho mejor. No pretendemos vivir una sociedad aislada de avances digitales, faltaría más, son necesarios e imprescindibles, pero tenemos que retrasarlos y minimizar el tiempo de uso. Eso, junto con un acompañamiento, es decir, estar presentes y acompañar a nuestras criaturas en su uso, minimiza prácticamente todos los indicadores de riesgo que tenemos. A estas alturas, ninguén cuestiona que a exposición temperá e excesiva ás pantallas non é inocua. Na primeira infancia afecta ao desenvolvemento cognitivo. Na adolescencia impacta en todas as áreas de forma significativa na saúde mental. Alberto Soler insiste, a educación digital obriga a fixar límites claros, pero tamén a ofrecer modelos familiares coherentes. Lo más importante es que haya una coherencia familiar, que madres y padres pues, puedan servir de ejemplo con el uso que ellos también hacen de estas tecnologías. No prohibir o limitar, porque sí, el uso, sino conseguir que el uso que hacemos tenga un sentido. Advirte de que empregar os dispositivos como premio ou como castigo é unha estrategia perigosa que pode virar na nosa contra. O papel das nais e dos pais é fundamental, sí, pero as familias non poden actuar soas. Lo que es necesario es un marco regulatorio que acompañe a las decisiones de salud. Esto es, que proteja a los menores y las menores de aquellas conductas o aquellos impactos que pueden ser negativos para su salud. Y eso las familias no lo pueden hacer solas. O psicólogo e divulgador Alberto Soler falou sobre como xestionar o uso que fan os menores das ferramentas digitais nunha conferencia organizada polo Concello no Auditorio Municipal de Cedeira. E hoxe en Cospeito celebraron a mostra exposición de Moimenta, máis coñecida como Moexmu, cun programa ben completo. De Moimenta tiña esta mañá dúas actividades destacadas, a poxa de gando selecto e o concurso de manexo para xente nova. Alejandra, de 8 anos, é unha das participantes máis novas, leva concursando desde que tiña 3. Me gusta moito elexir as vacas, preparalas, pelalas, bañalas e despois pasealas. Que me gusta bastante a xenética, criar as miñas propias xatas, traelas e demostrar o que crío e o esforzo que ten todo detrás, pero a verdade é que pelar tamén me gusta algo, pero manexar aínda máis. Meu pai leva, en plan, sempre estuvo aquí, entón eu desde moi pequena levo manexando sempre. Este sábado celebraba o seu concurso de gando frisón. Gañouno esta vaca, chámase Barney e é dunha granxa de Santa Comba. Este animal que gañou onte pois ten 4 anos e leva separada do resto con alimentación especial e con outros cuidados, pois leva 3 anos xa con esa
nesa preparación. É como un atleta de alto rendimento e está, pois eso, con alimentación moi cuidada. A Moexmo alcanzou este ano o seu récord de participación con 19 ganderías inscritas e 142 animais. Desde hai xa 42 anos é unha das citas destacadas no calendario de feiras agrogandeiras en Galicia. Estamos na época do ano idónea para conter a expansión da velutina, moi perigosa para outros insectos, pero tamén para as persoas. Os especialistas aconsellan poñer trampas nos xardíns particulares. E ollo, porque os artefactos de fabricación caseira resultan tan eficaces como os comerciais. A primavera é a época do ano en que as velutinas empezan o ciclo vital, por iso é o mellor momento para controlar a súa expansión cazando cantas máis raíñas mellor. Un niño pode dar ata 20.000 vespas nunha tempada. Si ponemos un par de trampas cerca de nuestra casa, en nuestro jardín, pues lo que conseguiremos será reducir un gran número de velutinas. Estas vamos a capturar muchísimas que estén de paso y todas las que se quieran asentar cerca de la trampa. Por eso decimos que la trampa colocada, bien colocada, después hablaremos de cómo colocarlas y qué echarles. La trampa bien colocada nos va a mantener limpio un radio de 150 metros. Di que así conseguiron que en Narón haxa unha cuarta parte de niños en comparación con outros concellos e que as trampas comerciais son igual de eficaces que as caseiras fabricadas con 2 botellas de plástico. A la pequeña le cortamos así en forma de cono, a la grande le hacemos un corte en cruz y la incorporamos, ya está hecha la trampa. La botella sola no hace nada, dentro metemos un atrayente. Hemos ensayado muchísimas cosas, pero lo que mejor va, más económico y más eficaz es el coger medio litro de agua, la templamos y le añadimos 200 gramos de azúcar y 5 gramos de levadura fresca de pan. Débense colocar en árbores con flor, sobre todo en plantas de orixe asiática como as camelias, nun lugar onde dea o sol e renovalas cada 15 días. E o tempo continúa dando unha de cal e outra de area. Esta mañá unha gran parte do interior de Galicia amenceu co termómetro por debaixo de cero. E polo serán as temperaturas máximas roldaron os 16 graus. O bo é que mañá non fará tanto frío. O venres Galicia amosábase así entre tempo solleiro e cos termómetros presumindo de 2 cifras. Onte o susto entraba no corpo con caídas de 15 graus nos rexistros e esta mañá moitos amencían deste xeito. Con xeadas e a frustración na faciana foi o sono dunha noite de verán. En comparación co venres, que era xa casi brao, o sea, non había comparación, que era de noite e já estábamos en manga corta. E logo levantámonos o sábado con chaqueta de pluma xa outra vez. Houve que sacar o armario de inverno outra vez, non se sabe cando cambiar a cada roupa. A provincia de Ourense amencía cos termómetros tremendo, con temperaturas de case menos 6 graus en Calvos de Randín e Manzaneda. A Galicia interior tampouco zafaba, e Lalín, Guiteriz e Melide quedaban por debaixo de menos 2 graus. Nótase bastante frío, pero moito, moito de verdade. Sale un da casa, na máis salir xa é terrible xa. Estábamos xa casi para poner as chanclas, pero houve que pôr outra vez as botas. A borrasca procedente de Irlanda que afecta a Galicia situou a cota de neve en 1100 metros e este serán non deixou subir os termómetros máis aló dos 16 graus. A boa nova é que a situación irá mellorando aos poucos a partir de mañá. Tamén mudará o estado do mar, pero que había unha alerta amarela por ondas de ata 5 metros no litoral norte e que se desactivará esta madrugada. A Big Bay está de aniversario, fai 25 anos cunha edición histórica con case 8.500 corredores. Cifra récord de participación cuns 8.500 corredores inscritos no aniversario de prata nos 25 anos desta Big Bay. O percorrido de 21 kilómetros atravesa 3 concellos, Vigo, dende Samil, Nigrán e Baiona. Contan os runners que a pesares dos pequenos desniveis, a pesares do esforzo nas pernas e na cabeza, sempre hai tempo para ollar cara ao mar e incluso ver as cíes. Foi unha prova muito dura, mas é uma prova muito bonita, percorre a costa toda, acho que vale a pena e para o ano vou repetir. Dá un poquinho para todo, con estas vistas hai que mirar, hai que disfrutar do que temos. Bueno, hay momentos que iba a lo mío, pero otras veces iba viendo el mar y la costa, muy bonito. Cansada, mas bem, como disse, era um objetivo fazer a minha primeira maratona antes dos 40 anos. Pero eu sigo mantendo-me aí con a filosofía, con cabeza e tal, e termino-as
Non é o tempo que me gustaría facelo, pero xa nos pasan e non pasan en balde. E na meta, os familiares dos participantes apoian con forza. Uns cumpren anos e celebran o correndo, outros reciben os seus con pancartas de apoio, porque unha proba como esta ten actores principais e secundarios. Vamos, Peino, ya lo tienes, cariño. Bien, con nervios, porque estás deseando que lleguen. Moi ben, a verdad, moi a gusto, moi tranquila, disfrutando en todo momento, a verdad. Pois a min esta vez que me tocou quedar aquí, pois tamén se vive ben desde este lado, apoyando, sí señor. Nada mal, estamos en forma total. Está en forma, está. Es su primera vez, pero está muy bien. Una maravilla. Cuando en la carrera vienes diciendo no hago más, pero al acabar dices, para el año vuelvo. Porque arestora xa comeza a Big Bye do 2027, a que fará as 26 edicións. Oficios en Acción reuniu no Centro Ágora da Coruña 9 artesáns de diferentes disciplinas. Se programou obradoiros gratuitos para persoas creativas e mañosas. A iniciativa marcada na celebración dos Días Europeos da Artesanía quere recoñecer o valor dos oficios tradicionais e do feito a man. Fabricar un xoguete de madeira é un traballo laborioso no que botaron a tarde todos estes nenos. Nos desconecta un poquito de la pantalla y nos conecta un poquito a trabajar con las manos, a trabajar con un material como la madera, y es un proceso, creo que es muy bonito para ellos y personalmente para mí también. Cortaron, lixaron, pintaron e encaixaron 20 pezas para construir un camión que para eles sempre será algo máis cun xoguete. A poucos metros do taller infantil, mans moi hábiles e precisas creaban delicados colgantes de bisutería coa técnica xaponesa Miyuki. A veces cando vamos por aí vemos estas cousas e non valoramos realmente o traballo que dá facelas. Parece caro cando realmente é moi laborioso facelo. Por eso hai que velo e facelo, para saber o valor que ten. É un dos obxectivos da iniciativa Oficios en Acción recoñecer o valor do feito a man. Es el valor de algo que te va a durar para toda la vida, o si no para toda la vida, para muchos años, no es usar y tirar. O Obradoiro de Toucados sentou na mesma mesa un adolescente decidido a crear unha peza única coa que agasallala a súa nai e a luz que inviste o tempo que lle devolveu a xubilación en facer o que máis lle gusta. Desde muy niña me gustaba, luego trabajaba mucho y no me daba tiempo a hacerlo, pero ahora que tengo la oportunidad, pues me entretiene mucho. A Asociación Galega de Artesáns programou 9 obradoiros e todos estiveron cheos. Oficios en Acción encádrase nos Días Europeos da Artesanía. O Mosteiro de Montederramo recuperou a súa sala capitular como biblioteca e con vocación de centro cultural, grazas ao empeño dunha das veciñas do concello, Laura Álvarez. O Mosteiro acolleu o Colexio Público de Montederramo ata que pechou as súas portas no ano 2014. Os libros que albergaba a escola na súa biblioteca son os que hoxe ocupan estes estantes. Recuperounos unha veciña que decidiu darlle unha nova vida non só a esas páxinas, senón tamén a un lugar privilexiado como este, a Sala Capitular do Mosteiro. Buscan deste xeito revitalizar a vida social, dar a coñecer o seu valioso patrimonio histórico e fomentar a lectura entre grandes e pequenos. Os muros do Mosteiro de Montederramo gardan séculos de historia, a que agora queren engadirlle unha páxina máis. Esta sala capitular, en tempos lugar de reunión dos monxes, volve ser a biblioteca de todos, como cando o colexio aínda estaba aberto. E ocurriúseme, e por que non lle propoño ao alcalde, a ver que lle parece ao alcalde actual o que está agora, devolver a biblioteca ao seu lugar originario, que é moito máis grande, máis cómoda. Esta era a sala capitular dos monxes antiguamente, e ofrecinme voluntariamente a montar de novo a biblioteca. A resposta foi sí, e Amelia, sen dubidalo, púxose mans á obra. Recuperou os libros da antiga biblioteca, organizounos e volveu encher os estantes. Hai un mes reabriu as súas portas. Xa ves tú o traballo que fixo, que os colocou aquí, isto está moi ben. Quero escoller un libro, ou traer algún libro que che sobre, ou que o queiras cambiar, encontro moi ben, a min gustame moito ler. A biblioteca, que xa realizou os seus primeiros préstamos, acolleu recentemente a presentación dun libro e ten previstas algunhas máis.
dá alegría ver como o pobo se enriquece, como hai un lugar onde vir a coller libros, que poda axudar a que a xente pase tempo, lea e xenere novos vínculos entre todos os veciños. E o lugar é espectacular, é moi bonito e con moi boa historia. Creo que non hai un lugar mellor para poder montar unha biblioteca. Confían no futuro desta iniciativa que lles gustaría sirva ademais para promocionar o valioso patrimonio artístico do seu concello. E xa van 8 edicións do Festival de Canto Coral de Ourense que levou aos escenarios máis de 3.000 nenos e adolescentes. É xa un referente polos seus valores educativos, artísticos e de integración, pero tamén por outras cousas. Deixámoslles que os escoiten para comprobar as súas grandes dotes musicais. Entramos no último ensaio antes do concerto de clausura desta edición de Ourencanto. Así o fai o coro dos máis cativiños, no que participa Briana. Estivemos facendo un conto que está feito por Joshua Verdin que chamase Alami e tamén unha canción do Rei León. Baixo a mesma dirección musical, o grupo de secundaria soa así. Cando máis tiven constancia do importante e do que representa este evento para a xente, agora que son maior e vexo os nenos antes de sair no backstage, ensayando e tal, teñen esa ilusión, están contentos. Seguen participando coa mesma ilusión que empezaron. Valo vindo de maneiras diferentes, pero nunca perde esa chispa. O sea, sempre un encanto, sempre se vai renovando, sempre aparecen cousas diferentes, orquesta, facemos novas incorporacións e demais. No certame participan máis de 330 rapaces de centros educativos, maioritariamente de Ourense, pero tamén a nivel nacional. Verdadeiramente curioso é que non teñen ninguna formación, a maioría deles, que é o que realmente buscamos, non? Que os rapaces teñan unha inquedanza en cuanto a participar e que a música sexa unha maneira de primeiro conseguir formar equipo, porque un coro é un equipo, tú eres parte dese equipo, e segundo, difundir e sair de outros lugares que a mellor non son tan interesantes, non? Cuando tú conectas con ellos y hay un feedback interesante es porque lo que les estás dando les interesa. Y gracias al canto coral podemos conseguir que estos niños tengan la mente abierta a muchísimas cosas y esas sonrisas quieren decir que están aprovechando todo lo que estamos haciendo aquí. O mellor da experiencia xa está vivido antes de chegar ao concerto final. Finalmente, haberá cambio de goberno en Hungría co 56% dos votos escrutados. A vitoria é para Tisza, o partido do opositor Peter Magyar, con 136 escanos dun total de 199 fronte aos 56 do partido de Orbán. De confirmarse o resultado, implicaría o fin a 16 anos de goberno do ultraconservador Viktor Orbán e tamén un máis que probable xiro da política internacional do país cun novo goberno de tendencia europeísta. Orbán acaba de recoñecer a súa derrota. Ben, nos rematamos aquí, pero agora veñen os deportes coa derrota do Celta esta tarde en Balaídos. Irene. Sí, nun mal partido, perdeu 0-3 ante un Oviedo moi necesitado que aínda soña coa salvación. Estamos agora co máis destacado do encontro.